Benvidas e benvidos a un novo programa de GZ Música TV. Desta volta cruzamos a ría, estamos na parroquia de Priegue, en Nigrán, na base de operacións de Daquí da Ría. Estamos con Anxo, con Gabri e máis con Simón, tres dos integrantes desta formación, que nos van a explicar un pouquiño onde estamos. Que este sitio que é, Gabri? Cóntanos. Bueno, estamos na casa da miña familia, vale. Aquí onde me criei eu. Estamos en Priegue, en Nigrán, como ben dixeche, no Val Miñor. Aquí temos o noso estudio de grabación que estrenamos xusto cando apareceu a pandemia. Antes era o taller de meu pai de carpintería. Ajá. Entón agora chámase a Carpintería Estudios en honor a él. Nada, estamos aquí traballando duramente dentro do que podemos, que é gravar cancións, porque o que é salir a tocar xa sabedes que está complicado. Claro, porque este decides que é un estudio novo, non? Antiguamente vos gravades todos os traballos, pois no, penso que algún non moi lonxe de aquí, non? Porque tedes Sí. grabado con Abreu por aquí abaixo, non? En Sí, Océano xusto Estudios. aí a praia de Patos Por aí abaixo, non? Aí o coñecimos a él, os primeiros dous discos foron aí. Foron aí, non? Claro. Tres discos. Ajá. Incluso. Despois xa se mudou, sempre fomos a gravar onde estivera Abreu, non? Onde iba Abreu iades vos, non? Esta vez el non está na produción, decidimos tomar as nosas rendas, Claro. Un reto tamén, bueno, facelo totalmente autoproducido, aproveitando que temos eso aquí o estudio, e xa temos unha bagaxe, creemos que temos uns mínimos coñecementos para poder facelo, nos botamos aí ao monte, bueno, temos o disco prácticamente acabado. Así que estamos moi contentos, así que bueno, con moitas ganas de poder sacalo, pero non sabemos todavía como vamos a facer. Cando se vai facer, non? No. Bueno, pois se vos parece, aínda que sabedes que as vistas son impresionantes coas illas Cíes, coa ría e co mar, vamos ir para adentro, vamos ir ao estudio a coñecer, bueno, pois iso, o interior desta base de operacións de daquí da ría, aquí en Priegue, Nigrán, a Carpintería Estudio. Ben, pois estamos xa no interior da Carpintería Recording Studio, non? Pois este, bueno, este novo fogar un pouco de aquí da ría. E contábanos Gabri aí fora ao comezo, pois que, bueno, que esta era fora a carpintería do teu pai e que agora pois que decidades vos dar o paso a montar aquí o estudio, non? Bueno, un pouco tamén por probarvos, non? Por saber se erades capaces de levar adiante todo o proceso, pero hai algo máis, o sea, por que dades o paso en definitiva, Sí, non? De bueno, facelo? Na banda hai dous técnicos de son. Ajá, eso é importante. Joaquín máis eu somos técnicos de son, sempre estivemos conectados con este mundo. Entón, a idea estaba na nosa cabeza, bueno, antes da entrada de Joaquín, xa con Simón, que Simón tamén fixera un curso de técnico de son aí, non sei, pois 10 anos. E xa estábamos con esa historia dende hai moito tempo, non? De gravarnos nós e tal, pero bueno, claro, é un mundo moi caro, Claro. había que atopar o momento, e nos lanzamos, xa che dixen antes, pois hai un par de anos realmente. Pero esto estaba inhóspito, totalmente o sea, Claro. Levaba 10 anos apagadas as máquinas, cheo de serrín e, bueno, de telarañas e de todo, non? Ajá. Entón, pois nos levou o seu tempo facer a obra e cando rematamos apareceu o COVID e bueno, foi un inicio así, nos viu moi ben, nos viu moi guai porque realmente podíamos ir ao noso posto de traballo que non era outro que este, Claro. e podíamos compoñer, e seguir preparando o estudio que acabamos de arrancar, esto nunca se acaba, esto sempre podes mellorar algo, non? Sí, claro. Entón non nos viu mal, pero sí que é unha pena porque realmente aparte a idea tamén é que aquí podan aloxarse as bandas. Ajá. Temos un piso de arriba con dúas habitacións, un balcón, un baño e tal, e hai asador, quero dicir, o concepto era outro, non? Ajá. Pero, bueno, por agora vamos arrancando así. E nada, estamos moi contentos porque poder traballar así cada día. Hoxe teño ganas, voulle dar un pouco. Hoxe no, sabes, eso é brutal. Claro, porque a idea que o que decías agora íbache preguntar precisamente, a idea que tedes é non só gravar vos aquí, non? O sea, incluso abrirlle isto a outras bandas, incluso dándolles aloxamento que poidan vir aquí, Sí, claro. estar aquí aloxadas e facer os seus traballos, Sí, non? un estudio de grabación ao uso, ademais de que somos distribuidora digital, sello, Sí, o sea, realmente nos molaría poder solucionar eses problemas que tivemos nós hai uns anos que non sabíamos como funcionaba este mundo. Claro. E agora coa nosa humilde experiencia, pois poder aconsellar ou axudar as bandas que veñan por aquí, no? Claro que é moi caro montar un estudio. Non digo que me digades o que gastas aquí, pero quero dicir, pero comprar. Bueno, pois isto, esta trebellada que eu, a verdade, bueno, sí, un ordenador, pero pouco máis, máis todo, estamos falando de miles de euros, non? Sí. Botarse a isto é miles de euros, non? Por iso unha banda Unha banda cando empeza, non, isto non, é inasumible, non? No, claro, todos nos empeñamos, joder. E aparte fixemos nós. Máis caro que o que vedes aquí, que realmente pois son máquinas que sí, hai unha inversión. Máis caro é facer a obra. Illar esto, vale. Claro, conseguir que é unha sala dentro de outra sala, quero dicir, hai dúas paredes, hai dous chans, hai é complicado. Entón eso foi o que máis tempo nos levou, no? Claro, sobre todo cos nosos nulos coñecementos de carpintería, de albañilería, nin de nada. Porque todo iso, non, claro, porque non é só falo de si vos, non sei que está, aí somos totalmente ignorantes, quero dicir, non é só non molestar, quero dicir, non é só illar pa que o veciño non se queixe, é conseguir que isto soe en condicións Hai que acondicionar cara ao interior tamén, claro. Entón, bueno, é un proceso, aprendimos un montón de cousas. Se agora volvese a facer tardaría metade, gastaría metade tamén. Claro. Pero bueno, non creo que volva a facer, espero non ter que volver a facelo. Sí que non calla un tempo. Nada, non? Claro. Vos comenzastes grabando con Abreu, non? E podemos pois precisamente, non, falar un poquiño da traxectoria da banda, porque de aquí da Ría leva tocando dende que 17, 18 anos por aí, quero dicir, de cando son os primeiros traballos? A ver, o grupo fundouse no 2003. Digamos que un pouco a raíz do Prestige, eu teño unha idea, Sí, sempre, no? porque eu creo que foi aí cando vos mirei por vez primeira, non? Algún concerto destes foi cando estaba Mira, aquí. eu lémbrome que o Prestige se fundiu en novembro do 2002. E non sei se foi ese, creo que foi en xaneiro do 2003, houbo un concerto solidario O do Berbés, o que se no Berbés. O que se fixo, no, no, bueno, expansivo non. Expansivo o do Berbés, o que se fixo que está con Escacha e outras bandas. Ese día estábamos ti máis eu aí, e o día seguinte era o noso primeiro ensaio como de aquí da Ría. Eu xa tiña un grupo anterior, que era Discordia, do que rescatamos algunha canción, pero Simón e a nova formación empezaba o día seguinte. Empezamos de resaca, claro. Non podía ser de outro xeito. Bueno, entón, podemos dicir que estivemos na prexénese de porque aquel día que ese concerto tamén. Lémbrome que caíran as luces, estaba fuera bastante caótico así, todo o concerto, todo o proceso, bueno, cos da SGAE na porta querendo pedir diñeiro para a historia, en fin. Sí, bueno, estas cousas que Nós pasaban. despois, o primeiro concerto foi precisamente o concerto expansivo. Ah, o seu primeiro concerto foi o expansivo. Tocamos 4 temas ou 5 no Bar Patos. Ai, aquí abaixo, sí, vale. E bueno, eso foi no 2003, pois estamos no 2021, pois 18 anos. 18 anos, maioría de idade. De xa sodes unha banda, claro, maior idade, por eso xa teñen casa propia, vedes, non? Sí. Independizáronse con 18 anos, que está ben, non ter xa o estudio. Pero e claro, aqueles primeiros é que non me lembro, claro o nome do primeiro disco, porque mira que o repasei. Fragasaurus Rex. O primeiro é Fragasaurus Rex, que coa canción de Fraga, que está gravada en galego e castelán, pero ao principio eran cancións en aqueles discos eran casi todas en castelán, non? Sí. Xusto Fragasaurus eran Eran galegos, estaban galegos. O que pasa é sí, que fixemos en castelán tamén por insistencia de Abreu e porque estaba Chus de Disidencia que quería cantala. E tentou en galego, pero non era capaz. Non lle daba, non, a fonética nosa, hai que tela. Sí. Pero sí, a maioría das, o sea, aquí da Ría é un grupo neofalante, sempre o digo. Os primeiros 4 discos son en castelán, con algunha canción en galego, pero o 80% dos discos, das cancións dos discos son en castelán. Ata que un día fixemos, coño, que estamos facendo, E por qué? Por qué? Porque que foi en Utopías Emerxentes, o cambio, sí, Utopías ¿no? Emergentes foi grabado en castelán, con dúas ou tres cancións en galego. Foi a raíz de, pois, do activismo social, a raíz de estar nas rúas, de ir a manis, de estar con xente que non sei, estábamos moi cerca dos colectivos anarquistas, parecía como que eso nos daba máis igual, nos parecía moi patriótico e moi claro, tal, ¿no? xa te entendo. Ajá. Éramos novos, non nos decatábamos de eso. E pensábamos como que eso quedaba igual, ¿no? E de súpeto, pois falando con xente que te dice, non, tío, é unha loita máis, é unha loita máis, ti estás falando de movidas de, non sei, de Chiapas, e aquí estamos sendo oprimidos, fomos oprimidas, nos arrebataron o noso, o estás falando, o estás cantando en castelán, ¿no? Contádenos un pouco como é, bueno, porque de toda a banda, igual meto a pata, pero penso que solo está de Simón e Gabri dende o comezo, non? Todo Sí. o resto de persoas como Anxo, que está aí detrás, bueno, e os que non está aquí hoxe, Joaquín, etcétera, son xente que entraron despois, non? Sí. Claro, como contádenos un pouco, quero dicir, como cando se forma De Aquí da Ría, no, Gabri estaba en Discordia, vos que erades amigos do instituto, xente do barrio, como xorde o grupo? Máis ou menos, sí, nós éramos amigos do instituto, da mesma pandilla. Bueno, xa empezábamos a tocar cando se xuntaba a tocar, pois ensaiaba o seu grupo e outro de outros amigos, e eu me metía por aí, tocaba algunha canción, pois así empezamos a xuntarnos, igual pois nas hogueiras, na praia, cos tambores pola noite, coa guitarra, Sí, tamén como, tocando facíamos xuntos, todo, claro, sí, unha sí. canción de Barricadas, sabes? Pois un pouco así, penso que foi o rollo. E en que momento, non, esta pregunta ten que ser pa vos, que son os que erades de todo o tempo, en que momento, porque non sei, ao principio, o primeiro batería que era, que non me acordo os nomes, sí que non me acordo. Era Canelo. Canelo, esa Sí. xente, cando van deixando a banda? En que Bueno, momento quedades vos, non, digamos, do final? Iso foi un proceso, ninguén marchou de repente, sabes? Xa. Foi un primeiro marchou un, logo outro. Entón, bueno, Canelo estuvo moito tempo, pasa que, bueno, el comezou a cantar reggae, era o que lle molaba, sabes? Claro. Preferiu dedicarse a iso, sabes? Por eso se baixou do tren. Porque no fondo un pouco tamén, claro, estamos dicindo que levan 18 anos tocando, non, de aquí da ría, e home, non son xa uns nenos, non, pero tampouco son xente moi maior, quero dicir, estamos falando de que ser rapaces de instituto a ser agora homes, quero dicir, obviamente houbo cambios, o sea, xente que igual lle molaba máis, non, o que decías tío, batería, igual lle molaba máis daquela e agora el, a medida que se fai maior, pois o seu camiño artístico, non, a súa vida vai por outro lado, non? E eso, pero sin embargo vos, non quero dicir, o estilo de aquí da ría, máis ou menos sempre foi, quero dicir, unha banda moi identificada, non? Que Sí, a ver, sempre, non, un tema de aquí da ría sempre, bueno, é o estilo sí, ou non, sí, ou sí e non opinades non, o porque mismo? se ves Pois con cóntame. perspectiva, sí que ves que primeiro éramos un grupo. Opina igual, non? No, claro, pero por iso, cóntame como mirades Se ves vos. con perspectiva, primeiro ves que éramos un grupo de catro, estábamos nolos dous, Canelo e René no baixo. O sea, Era un grupo baixo, guitarras e batería, un grupo basicamente de punk rock. Vale, claro. Que era a nosa base, sempre foi a nosa base, intentamos que non se nos escape iso. Despois fomos, antes de irse eles, entraron novos membros que foron Antonio e Birras, que eran trombón e trompeta, Claro. para darlle, xa empezamos a meter un pouco de ska, de outros ritmos máis jamaicanos, tal. E despois xa é un ir e vir. Despois xa empeza a ser un ir e vir porque o grupo se profesionaliza e algunha xente non está preparada para iso, prefire deixalo, entran outros, bueno, aí estamos. Pero realmente se ves a evolución de Daqui da Ría, sí que vamos cambiando de estilo. Eu creo que sí que está a base punk rockera e protestona, sempre está aí. Sí. Pero, joder, de Fragasaurus, que eran casi todo punk rocks, incluso algunha medio rapeada, pero de metal, así, digamos. Sí, casi máis rap metal que Sí, estaban de onda en aquel momento, tal vez. O seguinte disco, que El futuro nunca existió, xa ten moita máis música, creo que é un disco con moitos máis arranxos, moito máis completo. E os outros van camiñando máis cara ao ska punk, ata agora que estamos metendo elementos electrónicos, estamos volvendo a rapear, que Anxo parece que atopou aí un filón. Téñolo Digamos que escoitado. bueno, pois a música que nos vai molando no momento, tamén que somos sete agora mesmo e que claro, pois cada un vai bebendo de un sitio. anos, ademais, de andaina, claro, intentamos ir moito, metendo as cousas que nos gustan e facer unha xuntanza de todo, non? Pero como te digo, sí que a base é punk rock, pero moita xente te dirá, como que punk rock, si esto de esta canción de punk rock non ten nada, e teñen razón. Pero claro, tampouco podemos decir que facemos ska, porque outra xente te dirá, como que ska? <laughs> Sabes? Sí, claro, no, pero precisamente aí, no que estás dicindo ahora onde iba eu cando decía que o estilo de aquí da Ría era moi identificable, porque é unha banda que está entre, pois iso, entre o punk rock e o ska, para min, eu teño claro, e pensas en de que da Ría e venche unhas trompetas, para, Claro. pa, pa, e entra, é dicir, pa min é o estilo de aquí da Ría que sí que obviamente evolucionou, non? De Fragasaurus que si era máis punky, porque, bueno, todas as bandas, non? Ao principio. No, evidentemente. A veces incluso é porque sabes menos, quero dicir, aprende a que vas tocando Sí, bueno, era o que nos molaba. Evidentemente Tamén, sabíamos non? menos, Sí. pero a nosa nós bebíamos, mira, de Boicot, de Evaristo e de NoFX. Sí, era como, esa era a buah. vosa, non? <laughs> Sí. Ben. Entón, A Santa Trinidad, non? Sí. <laughs> Bueno, entón era que non estaba, tumpa, non era tumpa, mala. tumpa, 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 tumpa. Eso era o que nos molaba, non? Claro. Única e exclusivamente. E pouco a pouco pois, tamén vas medrando, vas escoitando outras músicas e te vas empapando delas. E nunca nos molou pecharnos. Hai grupos que sí que se pechan, fan o seu estilo, son un grupo de punk rock ou de heavy ou de tal, e toda a vida fan eso. E a nós non, a nós nos mola, pois como a moita outra xente, pois ir evolucionando un pouco, ir metendo outras cousas. Decías agora mesmo, dixeches tamén, bueno, hai un segundiño, que claro, chegou un momento que a banda se profesionaliza, non? Que é algo que me interesa tamén entrar por aí, que decir, en que momento, cando sodes conscientes, non? É dicir, como é consciente o paso ou de repente vos mirades, mimá, isto xa é moi serio, ou realmente hubo unha aposta por decir, no, vámoslo facer serio. Como foi o proceso? Ou un pouco. A ver, serio sempre foi, dende o momento no que bueno, gravamos. Entendédeme a pregunta. Sí, eu sí, quero no, facer pero serio, decir, profesional, vamos a dicirlo así. Cousas porque igual estamos donde estamos foi iso, non? Porque sempre sempre lle puseste, claro. Sí, sempre foi, vamos, imos conseguir isto, outro, sabes? Pero penso que foi como un pouco de repente, non? Sempre que, o sea, digo profesionalizarse. Claro, vale? claro. Porque pois sí que levábamos anos facendo, sabes, sempre que queríamos medrar, non? Facer, dar ese sí, salto, traballando ¿no? ben, traballando ben. Pero de repente daste conta de que ostra, temos que facelo mellor, sabes? Un pouco tampouco sei decirte, es que no 2011 bueno, creo que fixémonos profesionales, pero sí, claro, seguramente. Creo que hai dous momentos claves. Bueno, aparte do inicio de gravar o primeiro disco, que eso é fundamental, porque sí, si non empezas. Ese primeiro disco o gravamos porque Simón coñecía a un tío dun estudio de anos atrás, que el tiña un grupo cando era neno, sabes, que gravaron en Radio 3 e tal. Sí. Sí, tocaba batería aí. El Bola. E ese paso nos fixo endebedarnos por primeira vez, dende aquela ata hoxe estamos con un pufo aí. Eso tamén inflúe, Eso non? inflúe, hai que sacalo, sabes? Claro. Non podes parar. Claro. Entón, no, pero sí que fomos a un estudio profesional, saímos de alí con o disco sen mesturar e coñecimos a Abreu. A Abreu deunos moita vida, eu empecé a currar con el, e creo que El futuro nunca existió é un disco no que aprendimos como se grava un disco. Claro. Estivemos con músicos, pois eso, xa viñeron os Boikot a gravar, quen máis colaborara Van Troy, fomos a México, foi ese ano 2005, 2006 por aí, foi moi importante para claro, a banda. Porque estamos falando de casi o comezo, non? Vos estaba pensando é casi iso, o comezo. Que existió 2005, non? Non é? No, nos, sí, a México fomos no 2006, en novembro o sea, claro, de 2006. Entón, claro, entón, tiñamos 2 anos e medio de vida, tres. Claro, entón, fixadevos que eu cando vos preguntaba en que momento, non, eu estaba pensando despois, eu estaba pensando no 10, no 12, eso que realmente no 2006 aí, a banda xa está tocando en México. Sí. Quer dicir que eso xa é moi sí, serio, estamos tocando moi serio. aparte con unha banda que nos seguíamos, con Van Troy. Con Van Troy, que claro, nos parecía cuidado, era unha banda referente. Vaya. Compartindo escenario moitas veces con bandas das que nos molaban, estábamos claro. empezando a ver que, hostia, esto nos mola moito, esto é a nosa vida. E eso, aínda que non podemos chamarlle profesionalizarse, sí que fai que o grupo traballe profesionalmente. Claro. Non entran os cartos suficientes para vivir de eso, pero sí que o grupo traballa profesionalmente. E aí hai un primeiro cambio. Aí empeza algunha xente a non dar, a non vir a ensayar, a preferir outras cousas Entón, creo que todas as despedidas foron de mutuo acordo sí, no, eso. De bo rollo. Uh -huh. Pero a xente empezou a variar un pouco, fomos buscando ver quen podía encaixarnos na nosa forma. Tampouco tardamos moito, creo que no 2008 xa estaba o sea, estábamos Joaquí, Anxo, no? Joaquí no, Joaquí 2009, 2010, tal vez. O seguinte paso, creo que despois de Utopías Emerxentes, coa canción de Terra. Sí. Aí é cando de repente empezan a alguén nos di, tío, non vos decatades que tedes que subir o caché, sabes? E aí empeza a sucederse todo e hai un Eso boom. que é 2011? 2012. 12, 2000, xa, finais de 2011 claro. sacamos o disco. Eu lembro, eu penso, non, igual, bueno, con o noso nivel de documentación non o estiven mirando, pero eu creo, bueno, estou convencido ahora mismo que o primeiro viral da música galega, o primeiro videoclip viral da música galega así potente é Terra, quero dicir, eu lembro pois pode ser. porque nos tiñamos que Z Música estaba comezando precisamente pois aí no 2012. E claro, facíamos seguimento das bandas e a primeira vez que vías que algo de repente tiña miles de reproduccións en poucos días, no? Decías, mi má, como lle pasa a grupos de fora que aquí non se miraba, non? Ese dicís, joder, que facer algo e que de repente ves que hai mogollón de feedback. Sí. Eu penso que foi Terra, non? Sí, foi unha sorpresa, eh? Sí, non? Lémbrome que un antigo batería, Vilas, xa non gravou ese disco, xa o gravou Jorge, pero Vilas me decía, o que tedes que facer, vos estades no sitio, tedes unha boa base. Ahora vos falta un tema que sea un hit para que Claro. a peña se enganche e escoite o que é de aquí da ría, xa non este disco, sino o anterior tamén e tal. E eu pensaba, eu xa o teño, a mocidade activa, chámase, bueno, tamén o é, pero foi Terra, no, finalmente. Sí. Foi por sorpresa completamente. Foi a última canción en compoñerse dese disco, estaba Sí. Estaba aí en pelotas, unha canción. Sí. E o proceso de gravar con toda a xente, porque eu podo dicirvos que, por exemplo, o día que fostes gravar a Cangas con Suso, claro, sabedes, bueno, Suso Soa, que é unha das persoas que colabora, non, en Terra, Suso ten, bueno, tiña e ten un bar, daquela tiña outro, e lembro perfectamente estar a, bueno, a tantas da mañán, pois teño que marchar, que mañán me aquí de arriba, vou gravar alí a Masó. Historia, a Masó. De onde sae? Quero dicir, vale, a canción, o sea, dende que se fai a canción, porque a canción, bueno, imagino que a coñecedes todos, todas, a canción fala, pois iso, do que se comparte, non, na vida de músico no país, coñecendo bandas e tal. Xa dende o principio a idea era facer unha canción non que colaborase mogollón de bandas ou todo foi como No, foi xurdindo, foi, xa che digo, esa canción así foi estaba así, claro, ¿no? Sí, eu tiña na cabeza facer unha canción falando diso. Ajá. Pero o disco era outro, había 9 temas, faltaba un, estaba esa idea. E un día no estudio saíu un riff e tal, e fomos construindo. De súpeto, cando saíu a letra, que a escribín, lémbrome perfectamente, escribín sentado na cama incomodísimo, aí unha libreta de resaca, tío. Unha tarde, pum pam pim pam, ala, sabes? Pensando xa, creo que arranxei 4 palabras, tío, xa saíu así. Do que salía de primeira. Sí. Bueno, estaba aí, estaba na cabeza estaba, entón, estaba. Estaba na cabeza. Cando saíu, pois creo que supoño que sería no propio estudo onde dixemos, joder, pois vamos a chamar a Sí, aquí claro. hai un temazo, vamos a chamar a peña e tal. Claro. E logo xa foi tolemia de Maguna, tío, Maguna era o que nos gravaba o vídeo. Ajá. Que decía, no, vamos a ir a cada sitio que se nomea. Que E o fixemos, tío, hai que estar colgado, porque Sí, mira que sí. podíamos chamar a peña, pagarlle un billete de tren, sabes? Sí, E no, fomos a Manselle, a no sei, ahora 2000, eran 2222 quilómetros o E, bueno, e despois, claro, como a xente que vai entrando na banda despois, non? Cando entra Anxo, cando entra toda a xente, como é o proceso? Quero dicir, é xente que se achega a vos para entrar, ou é unha oferta de traballo, buscas ese saxofonista guapo e atractivo para a banda de ska do Valmiñor. Como foi o proceso? No, normalmente falábamos entre nós, en plan que necesitamos, non? Claro. Pois marchou este trompeta, pois o trombón que estaba decía, pois eu coñezo este outro. Sempre así por contactos. Sempre foi así, claro. sí, os ventos realmente foron así. Creo que Anxo foi Carlos quen o meteu, non, foi ao revés. Ah. Vale. Pois fíjate, teño aquí, está aquí detrás. Está no medio, está no medio da historia. Fora de plano está Anxo que me vai chivando. Que mira, foi Iago Pulgoso, tío. Un rapaz de Cangas, un colega noso sí, que sí, vamos, venga, pois noso eso, tamén. pois así, claro, pois así falando, necesitamos queremos facer unha sección de ventos de tres e tal, pois eu coñezo un tío que toca o saxo e este lémbrome que estabas de cumpleanos, estamos tocando na Tiradoura, cumplía 17 anos ou algo así. E foi cando falamos, estaba todo contento, viu aí a ensayar e mira, non o botamos a tempo e aínda o temos aquí. E ata hoxe, claro. Realmente todo foi bastante natural sempre. Marcha un, necesitamos outro. Moitas veces realmente vai seguido, incluso a persoa que marcha dice, joder, podemos falar con esto ou con aquel. Ajá. E todo foi así, bastante natural. Tal vez o máis extraño foi cando decidimos empezar a meter peña de fora de Galicia. Era a seguinte pregunta, no? Como chega entón a xente dende Valencia, no? É Porque que temos unha puta tara, tío. Sabes, temos que facer un vídeo na Galiza, pois vamos a facer 2222 quilómetros. Temos que buscar un batería, pois vamos a... Hostia, es que es muy colega mío, tío. Pero vive en Madrid, bueno pues. E así. No, foi porque Jorge deixaba o grupo, estaba pa outras cousas tamén. Non sabíamos que facer e comenteille a Maki acababa de deixar bueno, o Brimpase acababa de terminar. Claro. E pregunteille a él, non sei que, onde, porque iba a vir aquí de visita ou non sei que, e dixe, nah, pues estamos aquí, estamos sin batera ahora. E me voy yo, ¿cómo vas a venir tú, tío, si vives en Madrid? Tal. Hostia, sería la hostia, pero dice, da igual, tío, hay Ryanair ahora, hay trenes, va, que son 50 pavos, tío, no sé qué. Veña, pois vale, pois vente. E así foi, leva xa 8 anos ou non sei cantos. Claro, unha vez tiñamos a un integrante De fora, claro. de fora. Xa, outro máis. Pois xa cando tivemos que buscar baixista, a mesma historia, as Pencat se acababa de separar, que foi, nos coñecimos un mes antes de que entrara a tocar, tío, pero o día que nos coñecimos, nos fixemos super colegas, estivemos en Madrid un venres, en Compos un sábado, esto foi outubro, pois en decembro chamámolo, Xavi, tío, Xavi estaba moi jodido cando se separaba as Pencat. Estaba Claro. moi jodido porque el quería seguir Claro. e non sabía que iba a facer e tal. E o chamamos e dixemos, mira, tío, xa temos a experiencia de ter outra persoa fora, se ti te achegas ata Madrid ves con el, tal, todo moi idóneo, que logo nunca foi así, pero Pero bueno, a idea estaba... E ao final, pois mira, galenciáns, que decimos, ahora xa non somos solo galegos senón galenciáns. Ben, seguimos aquí con Daqui da Ría, como podedes ver, agora xa deixaron entrar a Anxo en plano, non? Porque para que falasen de detrás, pois quedaba como un pouco... Está vacunado, eh? Un pouco está vacunado, non temos problema. Precisamente estábamos comentando agora con Anxo, non? Que a última vez que eu personalmente, e bueno, de Z Música estivemos con Daqui da Ría, foi pois cerquiña da nosa casa, foi en Donón, unha aldea do Hío, tocando na Caracola, non? Un concerto en setembro no formato acústico, non? Foi o último concerto voso, Anxo, ou houbo máis? Pa nós é o último voso, eso foi setembro do 19, se non me engano. Setembro do 19. E despois que como foi dende aí hasta o parón da pandemia? Non foi o último, pero case, non? Facendo un impase que foi moi especial e moi bonito alí, sí, na Caracola, a verdade que sí. Pero non, logo empezamos a facer unha xira tamén, xa tiñamos programada pa primavera e todo por salas, en xaneiro, febreiro, marzo, e habíamos tocado xa en Vigo, en Santiago, Madrid. Fixéramos tamén o Coliseo. Fixéramos en novembro o Coliseo con Escape, é verdade. Coliseo en Coruña, na Coruña. Estábamos con acústicos. Foi aí na metade, en medio desa xira esa de salas, na que se cortou todo. Bueno, quedaron por facer Barcelona, Bilbao, Valencia a metade da xira quedou en stand-by e aí sigue. E aí sigue, non? Porque tiñades aparte un concerto, penso, o mesmo o día 13, non? O 13 de marzo de 2020, que é venres. Ese venres, sí, era venres. Que cando se para todo, vos tiñades ese día un concerto, non? Sí, creo que sí, creo que sí, creo que xa o primeiro que hubo non, creo que non, que ese fin de xusto non, eh. Era esa, non era esa, era por aí. ou a semana seguinte, eran as presentacións. Pero sí, sí. A presentación do Sonrías. Sí, aparte o último. Ah, claro, eran as xiras de presentación do Sonrías que se facían en Bueu, en no Porto tamén, en Ourense. Ferrol, íbamos a irnos. E máis, o último que dimos foi 2 semanas antes xusto do confinamiento, e foi o concerto de Vigo e Santiago. Ajá. E aparte foi moi especial porque aquí o noso compa non estivo en Santiago e ahora que estabas aí, tamén por claro, qué. lesionado, non? Como era? Estaba no hospital, estaba claro. Fun pai. Ah, vale, sí, vale, sí, vale, non marchei directamente do concerto de Vigo para o hospital. Para, sí, dixen, a ver se podo tocar mañán, pero bueno, eu xa sabía cando marchaba que no, seguramente non iba a poder tocar. Bueno, a verdade é que arreglaron de puta madre, non? Sí, claro. Chamamos a David, o noso baixista de case sí, do 70% dos anos do grupo, máis ou menos, alén de que hubo máis. E a Iñaki, o noso Iñaki crecendo a golpes de rock and roll, o dos TNT, claro. Entre eles dous chamamos o mesmo día pola mañá que pasa isto, que Simón non pode vir a tocar a Santiago, que vai ser pai. Bueno, antes. Sí, bueno, certo, colle o coche e ven pa aquí. Sabedes os temas, vinde aquí, salvada a papeleta. Bueno, xenial. A verdad que tocaron mellor que Simón. Sí, no. Hubo un dilema de se volvíamos a chamar a Simón ou non, entrou a pandemia e quedou aí. Pero, e falando diso, de vendo crecer a Iñaki a golpes de rock and roll, de rock and roll, iba a decir, saíame de acordeón, que dicir, no, de acordeón non é seguro. Contade esa historia, que porque vos Iñaki do TNT, pero nós non sabemos quen é Iñaki, quen é Claro, Iñaki? pois mira, falábamos antes dese momento, no, cando eu estaba sentado de resaca na cama escribindo Terra, estaba tentando lembrar cousas que nos pasaban, que nos pasaran, cousas que de aquí da ría nos regalou. A historia de Iñaki é que era un rapaz, cando nos coñecimos a Iñaki el debía ter 4 anos, máis ou menos. E un día, pois supoño que por casualidade ou porque ao seu pai lle molaba moito a música e tal, pois viu a un concerto noso. Ajá. E resulta que o rapaz gustáballe, sempre lle decía ao seu pai que quería volver a ver a aquí da ría. Faloche eso, pois ahora ten 18 ou 19, sí, pois era un neno, vamos. Era un neno, tío, nós tamén. Sí, vaya, pero menos nenos que hai. Sí, nada, pois íbamos vendo a Iñaki unha vez ao ano, dúas veces ao ano. Claro. Sempre chamaba a atención, porque aparte tiña a súa camisola, o seu rollo, sempre viña a saludar, era super riquiño, segue sendo. Nos fixemos colegas de eso, pois, ao paso do tempo, de vernos tantas veces. Foi unha relación moi estreita, a verdade. Incluso regalámoslle instrumentos, animámoslle sempre a tocar, é un chaval que toca que flipas. E toca en TNT agora el. El é o cantante e guitarrista de TNT. Ajá, mira, o sea que, claro, mira si creceu a golpes de rock and roll. Claro. Pasada. Hai que levar os nenos aos concertos, non? Pois que opinades? Un neno de 12, 13 anos, home, non che digo estar ás 5 da mañá nun garito de mala morte, pero estar nun festival, nun concerto, non ten por que non estar, non? No. É cultura e algo positivo, non? Que vos parece? Evidentemente, sí. Eu tamén son pai e teño unha nena que ten vai a cumprir 3 anos ahora, sí. Sara vai bueno, Sara é supercolega de Ses, supercolega de Guadi, claro. Vai aos camerinos, ela sola e vamos, é moi fan de toda esta peña e encanta ir aos concertos. Claro, está recibindo cultura. Dende o berce, tío. Eso creo que é básico, é algo que nos falta moito, que non está potenciado por ningún lado, a música sempre estivo de lado, toda a cultura realmente está de lado. Pero a música incluso igual máis, tío, porque o bo que ten a música é que o ser humano adora a música, tío. Entón, canto máis pequena sexa a crianza, máis fácil é que aquelo lle transmita, tío. É fácil que lles mole. Entón temos esa sorte, no? Pero se non, pois xa estaríamos jodidos. Eu sempre abogo porque a peña leve as crianzas aos concertos, sexan do estilo que sexan e sexan onde sexan. E a hora que sexan. Incluso, hai que vivilo todo, hai que vivir a diversidade, sí, eso tamén é verdade. E que a vivan dende pequeno. E volvendo un poquiño ao tema dos formatos, volvendo bueno, de aquí da ría, pois o que falabades vos, empezou con un grupo de punk rock con 4 persoas, foron entrando máis instrumentos, sobre todo ventos, non? Que o que eu creo que ahora o que falamos, non? Que marca o estilo de aquí da ría, un grupo de punk rock, unha sección de ventos superpotente, pero bueno, hai 3, 4 anos destes tamén o paso a facer un formato acústico, non? Que por exemplo foi o que estivo en Donón, no concerto na Caracola. Uh -huh. Por que sai? Por que sai e esperabades ter tan boa acollida? Porque eu personalmente digo, eu se pode chegar a dubidar, un grupo como aquí da Ría en acústico, de aquí da Ría é un grupo de bailar. Sí. Sin embargo, cambia todo e mola tamén mogollón. Sí, como a ver, eu creo que primeiro foi, a idea foi porque nós queríamos volver a tocar no Pub Gatos. Ah, vale. Basicamente. Volver a ese tipo de a ese formato, tipo de garitos locais, nos que xa nos seguías moita peña e non podíamos, non tiña moito sentido logística, era moi difícil facelo, no? Entón, dixemos, vamos a facer un formato de taberna. Uh -huh. Era de coña, tío, era un rollo de risas. E así o tomamos e así o fixemos pois eso, estamos aquí coas guitarras, vamos a improvisar as cancións, vamos a tocar, vamos a pillar un peido aquí con vos, basicamente. Foi evolucionando un pouco, vimos que era divertido, que molaba, que acústico non era, porque sempre tiña moito movimento, no? Pois, ao final dábamoslle caña. E que pasa? Que despois empezaron a chamar festis, se nos empezaba a nublar todo, porque era como moita peña quería levar o acústico, entón, claro, a un festi onde podíamos tocar en eléctrico. Fixemos algún e dixemos, no, esto é un erro. Realmente antes da pandemia íbamos a acabar con eso. Eran os últimos bolos os que íbamos a facer con esta presentación do Sonrías que se nos cancelou finalmente, no? Sí. Claro, cando chega a pandemia o verán seguinte de facer algo ten que ser para público sentado, dis, hostia, hai que volver hai que volver, pero xa estaba desfeita a banda de acústico, realmente Carlos e David xa non están agora porque xa decidíramos en aquel momento xa non querían seguir e nós tampouco, bueno. Entón realmente se fixo un formato máis electroacústico. Agora está máis traballado, está máis mesturado. Entrou Simón con guitarra eléctrica, os temas se asemellan algúns máis en directo, claro. O sea, ao formato normal, pero bueno, fixemos aí unha mestura, xa non tiña por que ser, é un formato COVID, no? Sí. E ese formato electroacústico foi o que se mirou, claro, o ano pasado, porque non Sí. había outra. Probablemente sexa o que tamén se poida ver este ano ou non. Como vai ser que, Sí. que xa vos lanzo a pregunta, que tedes pensado para este verán 2021? Vai haber por lo menos electroacústico? Como, sí, a nosa idea que sí, claro. O que estamos ofertando é eso, porque non entende, a ver, se alguén se emperra en que fagamos un concerto normal, pois tamén se pode facer, claro. Pero realmente non o vemos moito. Nós temos unha infraestructura con lume, con confeti, con chispas, con mil cousas que para estar sentadas, o público sentado, a mí me dá moita rabia. E aparte que creo que non sei, non o vexo moito. Entón, realmente o que estamos ofertando agora é o concerto do ano pasado, o electroacústico, e tamén vamos a incluir a posibilidade de facer en algúns sitios concretos concertos íntimos. Ajá. En plan de tres integrantes, facer concertos máis relaxados que o electroacústico, curtiños, unha horiña como moito, unha cousa así. Estamos niso. Aparte, eses sí que van a ser completamente autoxestionados, é dicir, vamos a ser tres músicos, Uh -huh. pero O que vende o merchan vai a ser este, o que fai o escenario, el non o sabe. O que fai o escenario e leva a furgo vai a ser este. Temos primicia, Simón. Claro. Temos primicia. O que fai o son vai a ser Joaquí. Entón realmente pois estamos tres arriba, pero en unha sube el, en outra sube el. Está toda a banda vamos, estamos aí. aí, non? Claro. Entonces nós o comemos, nós o guisamos. Pensades que se isto se mantén, que esperemos que non, moito máis tempo, non un ano, 2 anos, que pode chegar a haber como unha especie de dúas velocidades, que decir, bandas pois como, non sei, Caldo, que falábamos antes deles aí fora, grupos tradicionais que poden volver porque a súa música pois estás sentado, estás apreciando tal, e outras bandas como pode ser vos, como non sei, Terbutalina, por exemplo, eu que sei, que claro, que claro, vas a estar saltando na silla, non vai a quedar outra. Por eso eu creo que hai que adaptarse. Hai que adaptarse, non? Sí que hai dúas velocidades. Claro. Precisamente nomeas a Caldo, que son colegas nosos e falando con elas, o ano pasado decían, joder, non guai porque queda mal dicilo, pero a nós este formato nos vai mallao, e aos concellos e a peña que promotores tamén somos tres, levamos poucas cousas, pum, montámoslo rápido, sonamos guai e o público pode estar sentado, non? Claro. Está guai. No noso estilo, pois eso, realmente nos pensamos que temos que cambiar o show. Facer o show completo non o vemos. A mí me dá moita cousa, non sei, ter o público sentado mentras eu estou sudando aí como, non sei. E aparte, bueno, dentro do voso e vai piropo gratuito, vos sodes unha banda de punk rock e de ska, pero que tocades, sabedes tocar, quero dicir, hai grupos Hai quen sabe. Que hai grupos que sabémoslo todos, non? Que bueno, que tocan peor, porque están empezando directamente, os catro chavales de 20 anos, o que va a facer é ruido e rabia, eso sentado sí que vai ser inviable porque Claro. O vos aínda dis, bueno, vou apreciar o que fai a de ría. Tería, Sí. tería sentido, va un grupo de chavaitos de 20 anos que fan ruido, no, aí queremos sudor e queremos, no, eso vai ser complicado, non? Como verades. O sea, este tipo de bandas vai afectar, pensades, xente vai cortar a saída mellor, no, claro, non de xente como vos, que xa estades curtidos, pero de xente nova, Home, evidentemente. Vaille cortar moito, non? Sí, claro. As salas, non? Eu creo que evidentemente. Claro. O estamos vendo aquí na propia carpintería, moitas bandas que queren gravar, Claro. pero non teñen ingresos en ningún sitio. Pensa que nos acostumbramos, o ser humano se acostumbra moi rápido aos cambios, tío. Claro. Así como nos choca moito despois, en plan, pa, e a peña igual, si seguimos moito tempo así, xa non bota en falta ir a concertos. Eu teño ese medo a veces, non? Sí, non? A que cambie incluso. Tamén creo que cando volvan e vayan a un digan, buah, sí, tío, non me acordaba, non? Pero este iba a ser un ano, xa van a ser 2 anos, xa entra ese medo de... Sí, pero bueno, eu aí, a ver, sí que hai ese medo, pero eu penso un pouco máis ben ao revés, vai ser un destroy, quero dicir, Ojalá, cando tío. se volva vai ser un destroy, eh. Eu firmo. Porque as ganas que ten a xente, non? Sí que hai xente que che di, bueno, pois a min eu xa non sei se me viro ata as tantas da mañá nun concerto, xa me acostumei a ir pa casa, non vou decir quen, pero xente festivaleiros auténticos que di, non me Sí, digas eso, sí. tío. Eso din ahora porque non poden ir, Porque non poden ir, non? Xa vendín Estánse a tenda de autoxestionando, non? campaña para o festival xa non levo, non, claro. No, eu creo que sí que vai afectar moitas bandas, sobre todo as bandas emerxentes claro, moitas bandas non se crearán. Claro. Incluso, ¿no? En plan, se non Mira. podemos ensayar, facemos tres ensaios, pero igual non hai continuidade porque non hai posibilidade de facer un bolo. Claro. Entón, Vamos a ir a algo positivo, vamos falar do disco novo, porque levamos moito tempo aquí falando con vos, pero bueno, pero que disco, no? Non hai un disco novo, como é esa historia? Quen te dixo que tal? No, non hai tal. Non hai nada A ver, contádenos, que está cocendo aquí, de aquí da ría? Ah, bueno, estivemos traballando este tempo de pandemia pois en cancións que tiñamos aí atrasadas e que tal. Sí que hai material. Estamos traballando en audiovisual tamén. O maior problema que temos é que non sabemos realmente cando e como vamos a lanzar isto, porque a situación é tan cambiante. Claro. Vemos as experiencias de outros compañeiros ou compañeiras da música que igual lanzaron cousas e agora nos contan que teñen a sensación de que sí, ten reproduccións e tal, pero que xa se esqueceu. Claro, e aínda non o presentaron. Ese é o problema. A xente sacou o disco en febreiro ou xaneiro do ano pasado, claro. Digo, o disco ten un ano e medio e non o toquei. Claro. Claro, eso sí. E cando vayas a presentar ese disco, a peña dirá, no, dame outro, <laughs> sabes? E facer un disco, moita xente non o saberá, pero é moitísimo esforzo, moita pasta, moito tempo. Sí, moito traballo, non? Non se pode xogar así tan... Eu estou desexando lanzalo, claro. Claro. Nós, ojalá puidéramos lanzalo mañán e que a peña nos dixera se lle mola ou non, pero bueno, dende a oficina e algúns sectores máis con máis Cabais. cabeza do grupo te dicen, tío, tranqui. Entón, bueno, temos aí o traballo esperando. Obviamente, como non hai presa tampouco está acabado de todo, porque sempre nos gusta deixar todo pa final, pero está prácticamente rematado realmente nos falta dicir, toma Albert, mestura, que mestura o disco nos o gravamos aquí, pero mandamos a mesturar ao noso técnico, ¿no? Ajá. E estamos tardando un pouco máis porque realmente pois non temos presa, entón dicimos, bueno, pois vamos a pensar se aquí sale outro arranxo, tal vez, ou no. Pero bueno, temos un disco listo aí dentro dese ordenador e un par de discos duros O disco. <laughs> de seguridade. E agora moi prontiño vamos a dar novas nas redes, por fin, que levamos un tempo paraos e iremos anunciando a través de aí. A ver, Anxo, móllate É un pouco máis máis mezcolanza, non? Volver Ah, o un disco pouco, máis sí, mistura. porque o último, Filosofía Incendiaria, sí. Dimos un paso máis, pois iso, metendo máis electrónica. Por eso preguntaba moito eu. máis protagonismo de Joaquín máis eu, con máis un pouco de rap ou así. E agora este un pouco máis unha mezcla, volver aos orixes, Ajá. pero co novo tamén. Entonces aí estamos. Non hai título, non hai nada, porque No, aínda isto é un proxecto, bueno, está aí, feito, e cando se poida xa daremos o paso. Sí que hai título, pero Xa hai título que non nos van decir, que non nos van decir, eso xa sabía eu, pero bueno. Pero claro, quero decir, e ahora non tedes, o sea, non tedes expectativa de presentalo este verán, quero decir. No, este verán non. O sea, vai ser Este verán non. Seguramente saia algún avance, pero non o vamos a soltar claro, agora. No, algún, no, o sea, Algo vai sair. single, no, algún videoclip, algo Algo vai así. sair ahora en breves, sairá anunciado nas redes todo esto. Algo vai sair, pero nada, un avanciño e o gordo vai ir despois, porque realmente non ten maior sentido, no? A mí me jode, eh. <laughs> A mí Sí, me a ver, jode, pero sí, xa que está saindo moi poucos discos, quero dicir. Evidentemente. hai xente que os hai Pero valentes que nin están sequera, sacando, pero nin sequera podes despois sair por aí a vendelos. Claro. Sabes? Porque realmente a maioría dos discos hoxe en día as bandas como a nosa as vendemos nos concertos. Sí. O merchan todo. Entón non ten moito sentido. Así que nada, no, vamos a facer así, vamos a sacar un avanciño. Nada, quería dicir tamén que decías que volver aos orixes, igual que volvemos aos orixes neste, eu creo que un disco moi variado, tío. Que hai un pouco de aquí, un pouco de alá, a peña que pide, que te dicen típico comentario, a mí me mola, de aquí de ría me mola, pero al principio, neno, eh? Sí, bueno. É que falo así con ese acento coruñés porque sempre mo di un colega de alá. Pois algunha canción lle vai a molar. Vale. E os que lle diga que ahora esta nova onda lle se está molando tamén lles vai a molar bueno, creo que podemos gustarlle e disgustarlle por igual a todo o mundo. Sí, que eso nunca sabes si é bo ou si é malo, ¿no? <laughs> Eso non sabes. É o rollo que nos mole a nós, tío. Aí está. Gustaría a todo o mundo inviable, tes que quedarte contento, ¿no? Do que Claro, que fas. efectivamente, saber que de todos eses palos que vamos tocando neste novo disco bebimos. Ou se non bebín eu, bebeu el. Para el é importante, no? Pois é un pouco ese rollo. Porque o proceso creativo non sei se sempre foi igual ou non, como cando se crea un disco de aquí da ría, que eso como Ah, que, fago porque todo dis, as letras, no, polo que estás dicindo as letras, non sei si todas, Sí. pero a maioría son túas, non? Ou, Sí. ou non sei si todas. Sí, as letras son miñas. E despois que como é? Non te chegas cunha letra ao ensaio e lle dis En qué? En sa qué? Non hai ensaio, ensaiar é de cobardes. Eso non, Estades non existe iso. Está, ah, eso é, claro, prepandemia, <laughs> eso é. No, ahora, antes sí, íbamos a un ensayo e facíamos aí o que podíamos. Ahora xa hai tempo que non, que se prepara en casa. Claro, por exemplo, este disco tivestes que crealo no Todo a confinamento. distancia, sí, O sea, claro. foi feito a distancia, non? Este disco, as cancións que fixen eu, porque, bueno, eso, algúns facemos unhas cancións, outros fan unha letra e me mandan unha melodía pa que eu acabe Pa que de ti tal. montes, ah, claro. E outros pois solo veñen e gravan o seu instrumento, depende quen, non? Pero as que fixen eu, por exemplo, as fixen na época de confinamento duro. Pechado en casa, maqueta rápida con ordenata e pa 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 pa, foron evolucionando logo aquí. Que abra a xanela e deixe voar a rabia e os soños de que se escoite a proclama. O sea, pero vos, sendo sinceros, que si vos pregunto, vos credes que ides tocar este ano algo ou non? O sea, que, Sí, que Anxo, ti que crees? Sí, algo haberá, sí, no? Algo haberá que facer. Xa hubo ano pasado, que era peor, non? Claro, que se supón que era peor. Claro. Esperemos que sí, pero bueno, nunca te estabas contigo Sí, non, bueno, no formato que ti dis, aínda que sexa separados, de Claro. pé ou en sillas, pero bueno, algo ten que haber, algo ten que haber. Pero bueno, ata o ano que vén eu creo que recuperemos. O que é volver a poder ir a un festival e saber se é como a sempre ou non, porque isto aínda pode cambiar moito. Sí, aínda pode dar moitas voltas. Bueno, pois eu creo que máis nada, aquí, bueno, aquí teñedes as impresións de aquí da ría, aquí no seu novo estudio, na Carpintería Recording Studio, onde xa teñen grabado este novo disco que ten nome, pero que non se vai dicir e que probablemente estea moi, bueno, que vai estar nas redes. Andade atentos tamén ás redes sociais porque avisarán cando dean os próximos concertos, esperemos que sí, esperemos que todo vaya pa diante. Bueno, pois máis nada, un saudiño.